Ola, nenos e nenas. Hoxe imos con outro conto. Este é o dos tres porquiños, que eu creo que xa moitos o coñecedes. Así que, se estades preparados, imos alá. Había unha vez tres porquiños que vivían no medio do bosque. Un día escoitaron que por alí andaba un lobo feroz e decidiron facer unha casa para protexerse. O porquiño máis novo traballou pouco e fixo unha casa de palla. O porquiño mediano traballou un pouco máis e fixo unha casa de madeira. O porquiño máis vello traballou moitísimo e fixo unha casa de ladrillo. Ao cabo dun tempo, o lobo chegou á casa do porquiño máis novo e petou na porta. Pum, pum! Abre, porquiño, que te quero ver. O porquiño mirou pola ventá, pero ao ver que era o lobo, asustouse moito e contestou: Non abro, non, que me queres comer. Pois se non abres a porta, soprarei e soprarei e a casa derrubarei. E o lobo soprou e zas! A casa de palla quedou convertida nun feixe de herba seca. O porquiño máis novo botou a correr ata a casa do porquiño mediano. Entre os dous pecharon portas e ventás. Ao pouco chegou o lobo e petou na porta. Pum, pum! Abride, porquiños, que vos quero ver. Os porquiños miraron pola ventá e ao ver que era o lobo, contestaron: Non abrimos, non, que nos queres comer. Pois se non abrides, soprarei e soprarei e a casa derrubarei. E o lobo soprou e soprou e zas! A casa de madeira quedou convertida nunha morea de paus. O porquiño máis novo e o mediano fuxiron á casa do porquiño máis vello. Entre os tres pecharon portas e ventás e ao momento apareceu o lobo. Pum, pum! Abride, porquiños, que vos quero ver. Os porquiños miraron pola ventá e ao ver que era o lobo contestaron: Non abrimos, non, que nos queres comer. Pois se non abrides, soprarei e soprarei e a casa derrubarei. E o lobo soprou e soprou e soprou, pero a casa de ladrillo non caía. Canso e sen folgos, o lobo comezou a dar voltas ao redor da casa e gabeou polas paredes para entrar pola chimenea. Os tres porquiños sentiron pasos polo tellado e puxeron un pote de auga ao lume. Cando baixaba pola chimenea, o lobo esvarou e plof! Caeu no pote e sabedes que? Queimou o cu! Co lume no rabo e co cu colorado, o lobo saíu da casa pitando e nunca máis volveu. E colorín colorado, este conto está rematado. Espero que vos gustara e vémonos no próximo contacontos. Un biquiño.